Vega Rúa y no medio, son tres columnas. Y si no hay columnas, línea de estrada a otra línea de estrada. Dale, dale. Este ano especialmente, co tema do COVID, quedou bastante patente que as persoas que se dedican aos coidados son básicas no, para o resto das persoas e son as que están peor tratadas e peor consideradas, tal vez, non? Hoxe en día temos máis acceso e máis información e iso permite que a xente sexa máis consciente de como é a situación política, a situación social. A xente quere participar e a xuventude quere que se conte con ela tamén. Xente que ten a voz cantante elevar a iniciativa, pois obviamente son elas, pero creo que é importante tamén que nos, pois, entre comillas, estemos aquí a mostrar o noso apoio, pero, bueno, obviamente tamén ten que vir acompañado dun apoio diario de construir as nosas malas costumbres, hábitos machistas, e demais, non se pode quedar en acudir aquí a estas concentracións e logo o resto de ano esquecernos de todo. E queda moito por facer, obviamente, pois, quen ten que facer máis por eso temos que ser nós, sobre todo nos grupos de amigos que sean estrictamente masculinos, que onde máis se ven todos os comentarios machistas, as actitudes machistas e demais, pero sí, obviamente, eu creo que a como estábamos fai antes de que empezasen todas as movilizacións de todo 8M, eu creo que hai unha diferencia bastante abismal, por momento que quede moitísimo que percorrer. É moi curioso porque a nivel de estudos hai moitas máis rapazas que rapaces, pero logo, no que se refire a nivel de académicos, de catedráticos e incluso de postos de prestixio, hai moitísimos máis homens que mulleres. O cal, de un punto de vista, revela hai un o sesgo de xénero que hai, que por moito que elas saquen mellores notas, estuden máis, e haya máis número, no digamos, na base, logo nos postos altos, pois é todo o contrario. Antes da manifestación avisaron de que iba a haber medidas de seguridad, porque estamos todos moi separados, a xente normalmente sempre vai con mascarilla, todo ben, entón, pois, creo que é necesario sair á rúa para protestar por nosos dereitos, porque este 8 de marzo, pois, ten que ser especial, pero temos que sair igual. As ciencias puras e tecnolóxicas son unha carreira máis de homens, pero creo que pouco a pouco hai bastantes máis mulleres, porque, por exemplo, o profesorado sí que é mayoritariamente masculino, pero xa na miña clase ves en maior porcentaxe de mulleres, bueno, pois creo que hai que seguir por aí avanzando. Bueno, ao final as mulleres sempre estiveron máis ao cargo dos coidados, da casa, enfermería, por exemplo, unha carreira de mulleres, pois iso, en todos tipos de coidados, en as residencias, entón, pois, isto ser unha pandemia, o que lle toca estar en primeira fila sempre as mulleres, e somos as que menos temos en conta, por iso tamén é un motivo máis para sair hoxe, bueno, hoxe todos os días, pero hoxe especialmente.